Dende a Deputación de A Coruña chegan moi boas novas para as veciñas e veciños da comarca da Terra de Melide, e é que por fin a Comisión Informativa de Vías e Obras da Deputación reunida hoxe martes aprobou incluir o proxecto da estrada Melide-Ribadulla no pleno do próximo venres. Asillo confirmaron ao primeiro tenente da alcaldesa de Melide, Manuel Prado fontes do organismo provincial Manuel Prado declarou que este viario é o cordón umbilical entre os dous concellos e unha comunicación fundamental para o tecido industrial e económico tanto de Melide como de Santiso Por eso, onde o Concello de Melide están moi orgullosos das sesións realizadas coa deputación que agora cumple os compromisos mantidos cos veciños. O importe desta actuación supera os 1,8 millóns de euros a máis de suponer era a mellora das comunicacións entre dúas parroquias de Santiso, isto é, entre Melide e Bisantoña, ademais de tres parroquias melidenses, San Martiño, Campos e Santa María. Pero será tamén fundamental para o acceso dos melidenses á futura autoestrada Lugo-Santiago que ten un enlace nestas parroquias. Data crucial, pois, a deste Benres para saber exactamente cal será a dotación orzamentaria coa que se dotará a esta infraestructura vital para a terra de Melide.